Bueno, xa pasamos polo acampamento Courel, xa pasamos polo Bar Pombo, imos con outro veterano do concurso, entre outras moitas cousas, como sabedes, a máis amigo do programa. Don Jesús de Casa Ferreiro, como estamos? Estamos ben. Bueno, teño que decir que ademais, e o falaba antes un ratiño fora de micro, non? Que hai que agradecer o esforzo que están facendo todos os participantes, por suposto, pero si certo os participantes que están facendo, ademais, que son restaurante, non? Porque non é nada fácil estar con concurso de tapas nun restaurante, no que non estamos falando dun sitio onde non hai barra, quero dicir, un poquinho máis complexo, non, Jesús? Si é un pouco máis complicado, porque, claro, está a xente que xa reservou as mesas, despois hai que deixar algunhas mesas por aí medias libres para poder atender. Se viñesen antes, pois atendíase moito mellor. Claro. Pero todos chegan ao mesmo tempo. O día así con ese sorriso, pero como sudando, non? Porque así estaba cando chegamos, precisamente, o pobre Jesús dun lado para outro, cas tapas, cos pratos, etcétera, etcétera. Pero bueno, eu sempre digo que creo que tamén é un esforzo que paga a pena, non? Si, eu penso que si. Nosa intención desta etapa, a verdad, que aproveitamos para elaborar un plato novo, para despois tamén poñelo no menú. Así que tamén aproveitamos a ver se a xente lle gusta e tal, para poder introducila ou non. Mira que temos falado durante todo este período despois da pandemia, porque xa coincidimos en dous artesanías de Galicia no Courel, que decir, xa charlamos varias veces, non? Tamén é certo que está ben sempre todo este tipo de actividades, porque aparte fíxate esta fin de semana tamén coincidindo cos oídos de outono, quero decir, que siga habendo actividades é crucial tamén para a hostelería de aquí, non? Si, eso é fundamental, porque este ano sí que noto un pouco a cousa un pouco máis parada. Sí que se necesitan concursos, actividades gastronómicas para que a xente anime un poquinho máis aunque a pesar do tempo que fai hoxe este fin de semana, a verdade que veo moita xente. Pero é bo porque o Courel é certo que ten ese público fiel, non? Que decir, os que veñen ao Courel desde distintos puntos de Galicia, non? Veñen igual, chova, non chova, eso tamén é interesante, non? Si. A ver, que sempre influye un pouco, xa o sei que influye, o tempo sempre influye, non? Pero que bueno, que si hai un público... Sí que a xente que realmente lle gusta isto, sí que dalle igual que chova, que neve, que faga frío, quente o sol, que ben. Pero bueno, sí que influye o tempo. De feito, creo que se non fose ao mellor os festivales que hai estes días na casa de Uxío na Boneira, concurso de tapas e tal, non creo que houvese tanta xente. Bueno, o que sí imagino que estará repleto para a fin de semana que ven para a festa. Si, nosa ocupación temos a chea. E de comidas xa está empezando xente a chamar para salvar a todos, así que, bueno, supoño que daqui a lá, Que ganas de que chegara a festa xa, Home, si, porque despois de xa 3 anos, xa non sei. Un montón de tempo, moitísimo. Xa tiña que tocar. Bueno, cal é a etapa que presentachedes desde aquí? A nosa etapa diseñou na miña muller, tiña ganas de metela, eu era reacio ao primeiro, pero bueno, como sempre hai que facer caso ás mulleres, hai que arrear, onde hai que arrear. Está composta de unha salsa de frambuesa, con mel, vinagre de Módena e mostaza, a salsa. A hamburguesa en si leva unha rodaja de carne feita con verdura, noces e castañas cocidas, unha loncha de tomate, queixo do cebreiro e unha seta rebozada en fariña de castaña imitando a leituga. É pan de hamburguesa, pero pan de pan, non deste de molde. Pan como o día Armanda, encaralladas, como suele decir, que é importante. Bueno, pois aquí tedes a Casa Ferreiro, xa tedes oído falar moito dela neste programa. Para mí sempre un placer coincidir con Jesús, a verdade é que nos últimos tempos moitas veces, e eu encantado ademais, e insisto, igual que farei cando falei cos amigos de Casa da Aira, os que tedes restaurante facedes un esforzo importante coincidindo en horarios de comidas e de ceas,
e eu personalmente, como coordinador do concurso, quero agradecérvolo de verdade, porque creo que é fantástico que teñades esa vontade de que isto funcione, de que isto vaya para adiante, e iso hai que recoñecelo. Sí, bueno, eu tamén vos dou as gracias pola iniciativa que estuvestes de facer o concurso e tal, porque, bueno, xente como a vos, que mire polo Caurel tampouco non hai moitos. Así que, pois, o esforzo que nós facemos, algo temos que facer. Ti tranquilo que nós estamos facendo parroquia, non o dubides, Alegro-me logo. Querido Jesús, moitísimas grazas unha vez máis por estar a comer e falar, e sorte. Moitas gracias. E gracias por todo.